As críticas do Partido Popular van en dúas direccións, tanto para o Executivo local pola súa incapacidade a chegar a acordos e sacar adiante o presuposto, como para os seus socios de goberno, aqueles grupos que lle permitiron aos socialistas acceder no seu día a alcaldía, apartando o Partido Popular, a pesar de ser o grupo mayoritario na corporación municipal. Para os populares, os dous son culpables da situación pola que atravesa o Xeboiro, de falla de xestión e parálise. Hasta a fecha, non se aprobou ningún presupuesto, ningún orzamento no Concello de Boiro, por mor dos desacuerdos deste grupo minoritario que ocuparon a este goberno, a esta alcaldía. Falta de transparencia, falta de diálogo denunciado por todos os grupos, incluso por os grupos que ocuparon o poder, e a cuestión é que se pretende gobernar Boiro con 5 concejales de 17. Eso evidentemente é imposible. A nós nos puxeron na oposición cando tiñamos a maioría e nós somos oposición. Non somos nin os compañeros de goberno, nin ocupamos o goberno, nin nomeamos o alcalde. Pero ademais das críticas, o PP tamén lle fai propostas ao Executivo, solicitándolle a aplicación da metade do remanente de tesourería do pasado ano, que no seu total suma un importe de preto dos 4 millóns de euros para axudas ao impulso da actividade económica no municipio, moi castigada pola crise da COVID. Vamos a ter subvencións para pequena empresa, microempresas, autónomos, mariscadores, sector primario, pescadores e agricultores, todo tipo de empresas. Evidentemente é un remanente, non é un presupuesto. Pero que non estamos dispostos é que por a incapacidade do goberno, por a incapacidade de chegar a acuerdos, se perda casi 3.900.000 euros de remanente. Estamos no mes de agosto, a medio mes de agosto. Isto, que parece a veces van a decir que non é factible, é factible. En primer lugar, están facendo ayuntamientos socialistas. Os populares inciden tamén en que outra parte dese remanente sexa destinado ao pago das facturas pendentes a proveedores, a entrega das subvencións aos clubs deportivos ou entidades sociais, ou a aprobación dun plan de obras municipal que permita tamén poñer fin a varias obras paralizadas, como é o caso do abastecemento de auga a Bealo ou o remate do Club de Remo de Cabo de Cruz, entre outras.